A Asociación de Periodistas de Galicia e o Colectivo Profesional de Fotoxornalistas de Galicia organizan a exposición A Galicia Inédita, unha ollada diferente do fotoxornalismo galego, que se pode visitar dende hoxe no Centro Cultural Marcos Valcarce. Un breve percorrido por a exposición, dase conta da variedade que hai en Galicia, da calidade de moitos dos fotógrafos, de todos os fotógrafos, pero en algúns casos da excepcionalidade, e, por lo tanto, é un auténtico luxo. Nós estamos moi contentos desta vez, que os nosos medios, devolvervos algo deso que vos facedes por nós. A mostra reúne un total de 73 obras de fotógrafos de prensa que traballan na nosa comunidade e pretende poñer en valor a súa labor. Algúns deles aportaron obras inéditas e outros, algunhas que xa foron publicadas en diversos xornais. Cada fotografía va acompañando de una pieza literaria escrita por cada uno de los periodistas de cada rincón de este país. Lo único que, otro gran objetivo es que ustedes también conozcan, pues, las variedades de paisajes que tenemos, de rincones en esta maravillosa comunidad y de personajes, ¿no? Todos ellos están aquí expuestos hoy para disfrute de todos los orensanos. Somos un colectivo que estamos traballando todo o día e temos moi pouco tempo para pararnos a buscar unha foto que fixemos fai 7 meses, fai 8 meses. Despois, cando encontras, atopas 5, entón sabes cal é a mellor que queres mandar, entón tes outro dilema. Entón é complicado para os fotógrafos escoller unha foto. Primeiro, ter tempo para escoller, e logo que te saen máis das que ti pensas e tes que escoller unha. Coincidindo coa apertura da exposición en Ourense, presentouse a publicación A Galicia Inédita, que reúne o conxunto das fotografías e lendas da mostra. Con introdución do presidente da Xunta, Alfonso Rueda, e prologado polo Premio Nacional de Literatura Alfredo Conde, foi promovida pola Asociación de Periodistas de Galicia e polo colectivo de fotoxornalistas, contando co patrocinio da Xunta de Galicia.